Miguel Ángel Umbres Cumpa. Son imaxes da cuarta homenaxe que lle renden familiares, veciños e autoridades ás 21 vítimas do naufraxio do Villa de Pitanxo. A continuación do acto celebrouse unha misa solemne que tamén recorda a todos os que faleceron no mar. As familias seguen pedindo xustiza. Pois é un acto de homenaxe aos 21 e tamén extensivo a toda a familia do mar. Eu agradeço a todo mundo que apoiou para salir a verdade. Esquerda Unida, Comuns, Mais Madrid e Movemento Sumar lanzan a súa nova alianza cara a próxima cita electoral. Fixerono cunha ausencia importante, a de Yolanda Díaz, que non aclara se repetirá como cabeza electoral. Polo momento, Podemos se desmarca deste bloque de esquerdas. Contraataca. Os aranceis anunciados onte do 10% finalmente serán do 15%. Unha taxa global e única para todos os países do mundo que entra en vigor con efecto inmediato. Unha decisión do presidente americano tras o anuncio do Supremo de declarar ilegal os gravamenes de emerxencia. Había tantas ganas de sol e de luz que ninguén, ou case ninguén, quedou na casa. Tropel de xente esta tarde no paseo de Samil. Moitísima xente tamén na praia sobre a area. Hai mesmo quen se atreveu a probar a auga. Sen dúbida, todo un agasallo o día de hoxe tras os temporais vividos. La carroza viene aí, que representamos el mar, los pescadores. O mellor carnaval do mundo, Celanova! Aínda que semelle que o entroido xa rematara, o sábado de Piñata en Celanova o Mondoñedo volveu encher as rúas de cor, música e, por suposto, diversión. Tamén en Pontevedra, o velatorio do Loro Rabachol puxo o punto final a esta festa coa súa xa clásica denuncia. Este ano vestiuse de esquimó en solidaridade con Groenlandia. Nos minutos xa saben máis detalles. Cada rede paga por día, que non está gratis aquí ninguén, Ver os demais folióis. É normal que non leva habido tantos accidentes. Saúdos, que tal? Boas noites. En Marín honraron as 21 vítimas do Villa de Pitanxo esta tarde. Un acto acompañado dunha misa ao que asistiron diferentes persoeiros. Si, cúmprense 4 anos do naufraxio e as familias continúan pedindo xustiza. Unha homenaxe tamén a todos os que perderon a vida no mar. Andrea Otero. Sí, efectivamente, foi un acto emotivo que se celebrou esta tarde aquí no Paseo Alcalde Blanco de Marín xunto a este monolito en conmemoración de todas as vítimas. Agora rodeado de flores, como estades vendo aquí ás miñas costas. Este foi un lugar escollido por terceiro ano consecutivo polos familiares das vítimas deste naufraxio. Para rematar o acto, leronse os nomes destas 21 persoas que boa parte delas son de feito da comarca do Morrazo. Despois tamén houbo unha misa solemne, neste caso foi oficiada por José Prieto, arciobispo de Santiago. Francisco de Pazo Villanueva. Joder, tío. Rogelio Franco Damazo. Son os nomes dos seus, dos 9 falecidos e 12 desaparecidos o 15 de febreiro dai 4 anos. A súa falta continúa despois de todo este tempo buscando xustiza para saber que pasou no afundimento do Villa de Pitanxo. Pero este aniversario chega con algo de acougo porque a Audiencia Nacional ditou o procesamento do capitán e 2 directivos da Armadora. Estas datas son moi complicadas. Si ben é certo que este auto do xuiz se acolleu con alivio, porque son 4 anos que fomos con moito sufrimento, con moita loita para alcanzar esta investigación, pero seguimos esperando unha sentenza xusta. Sabemos que a ímola ter, porque confiamos na xustiza. Ha sido algo, me salí bien. Salí muy bien. Ha durado a tardar con tranquilidad, poquito a poco, para saber quién habla de verdad o quién miente. As familias quixeron agradecerlle unha vez máis aos superviventes Samuel Cuesi a súa valentía por contar o que pasou e ao defensor do pobo, Ángel Gabilondo, que participou no acto, o seu apoio e a súa escoita cando acudiron a pedirlle xustiza. Han encontrado motivos para trabajar y para luchar en defensa de la verdad, en defensa de los derechos,
en la búsqueda de la justicia. Y esta labor sí que es un verdadero homenaje. Gracias a ello, gracias a ustedes, las alarmas que saltaron a las 5 de la mañana el 15 de febrero de 2022 siguen de algún modo resonando. Unha ofrenda floral, a salve mariñeira e unha misa polos seus e por todas as vítimas do mar recordaron estes 4 anos, coa vista posta agora no xuízo oral que esclarecerá o naufraxio. Este sábado celebráronse varias concentracións para condenar a violencia machista que suma no que levamos de ano 12 vítimas mortais. Son esta semana foron asasinadas 4 mulleres e 2 nenos. O Concello Navarro do Val de Egües convocou na tarde deste sábado unha concentración de condena polo asasinato dunha veciña a mans presuntamente do seu home. Pola mañá xa se desenvolverá outra protesta en Pamplona. O crime produciuse na tarde deste venres no domicilio familiar. O suposto agresor que está detido acoitelou ata a morte a súa muller de 28 anos, coa que tiña 4 nenos de curta idade, e deixou ferida grave a súa propia nai que permanece hospitalizada. Parece que en principio está algo mejor y entonces a la espera un poco que también nos digan, bueno, pues cómo va esa evolución. Afinada en Navarra é a 10ª muller que morre supostamente a mans da súa parella ou exparella este ano e a 4ª esta semana, que suma 2 vítimas máis por presunta violencia vicaria. Un neno de 10 anos en Tenerife e unha nena de 12 en Castellón. Este sábado, familiares, amigos e veciños despedían esta nena e a súa nai de 48 anos degoladas no seu domicilio polo pai que tiña unha orde de afastamento. De feito, 6 das 10 mulleres mortas presentaran denuncias e 4 dos supostos agresores tiñan medidas de distanciamento. A ministra de Igualdade recoñece que é preciso avaliar os riscos con máis profundidade e ampliar os afastamentos. Quizá tenemos que valorar que esas medidas de alejamiento tienen que ser de un mínimo de a lo mejor 300, 350 metros, porque eso es lo que va a permitir que la víctima se ponga en contacto con su protector, con la policía. Ana Redondo indicou que nestes momentos hai máis de 104.000 mulleres no sistema de seguimento por violencia de xénero, Bioxen, e que máis de 7.000 están en risco extremo. Un total de 121 veciños de Grazalema continúan sen poder volver ás súas vivendas. As casas atópanse na zona de exclusión e están pendentes de revisión técnica. Con todo, o municipio vai recuperando a normalidade, xa que a meirande parte das 1.600 persoas desaloxadas xa regresaron ao municipio. Das 213 edificacións inspeccionadas, a maioría obtivo o índice verde de seguridade. Agárdase que nos vindeiros días máis familias poidan regresar aos seus fogares. Detido un traballador da central térmica de Sabón, en Arteixo, acusado de levar material por valor de máis de 1.000 euros. Os axentes investigaron o roubo de barras de cobre e tubaxes de aceiro inoxidable o pasado mes de xaneiro. Había xa 3 persoas máis involucradas, pero a Garda Civil continuou coas pescudas e lograron a identificación deste operario que realizaba labores de apoio no laboratorio da central. Gardaba na casa o material roubado. Unha colisión múltiple na A54, o seu paso pola Lavacolla en Santiago, deixa polo menos unha persoa ferida. O accidente no que houbo varios vehículos implicados produciuse arredor da 1 da tarde no quilómetro 88 da autovía, en dirección Lugo. Por momento, descoñécese a causa do sinistro. Até o lugar desplazáronse efectivos do 061 e da Garda Civil de Tráfico. En Vilalba, o busto de Fraga volveu a aparecer tinguido de vermello. Situado na Alameda da vila, non é a primeira vez que é atacado. O PP vai presentar denuncia ante a Garda Civil polo continuo vandalismo da figura. E o presidente da Xunta, a través das súas redes sociais, condenou este acto vandálico. Alfonso Rueda asegura que con este tipo de ataques non se respectan nin os símbolos, nin a un presidente que conseguiu en Galicia 4 maiorías absolutas. Para Rueda, os que o fan tan só respectan o seu sectarismo. Alfonso Rueda asistiu hoxe en Oviedo ao Congreso Local do Partido Popular que se celebrou con Mario Arias como único candidato. O acto contou tamén coa presencia de Miguel Tellado, entre outros dirixentes populares. Na súa intervención, o líder do PPDG agradeceu ao actual alcalde de Oviedo, Alfredo Cantelli, o seu apoio á promoción do Camiño de Santiago e pediu que siga sendo así, sobre todo coa vista posta no Xacobeo 2027. Todos esos peregrinos cada vez más internacionales, cada vez más países, cada vez con más capacidad de gasto y de disfrutar
y de dejar economía en los lugares en los que pasan, vienen de muchos lugares. Y yo nunca estaré lo suficientemente agradecido a los que apuestan por todo eso, porque están apostando por Galicia, pero también por sus territorios. Os partidos de esquerda fan malabares para acabar co aumento dos votos de PP e Vox. A alianza xurdiu hoxe da man de Izquierda Unida, Movemento Sumar, Mais Madrid e Comuns abrenlle as portas a Podemos, que de momento non participa. A esquerda reármase polo momento sen nome e sen líder. No nos ponemos en marcha hoy aquí para ser la izquierda del PSOE. No, no, no. Venimos aquí para ser la izquierda. Esquerda Unida, Movemento Sumar, Mais Madrid e Común presentan a súa nova alianza para as vindeiras eleccións xerais. O obxectivo, frear o auxe do PP e Vox e así revalidar o goberno de coalición co Partido Socialista. Es cuando más necesitamos dar un paso al frente y cuando más necesitamos arrimar el hombro. A gran ausente, Yolanda Díaz. No va a hablar de nosotros mismos. Mandan mensaxe a Gabriel Rufián despois das súas palabras sobre a unidade da esquerda. Que no se ganan unas elecciones solo desde la sociología electoral, se ganan con un proyecto político ganador. A Podemos ábrenlle as portas. ¿Le parece que no asista Podemos ni la vicepresidenta segunda? Ya hemos dicho que esperamos ser más. Hoy somos muchas, pero queremos ser muchas más. Se va a incorporar más gente. Y ¿sabéis qué os digo también? Que se van a incorporar más organizaciones. Abriendo el espacio a todo quien quiera venir a él. Polo momento, a formación morada desmárcase do proxecto. Las alianzas van a caer por su propio peso. Creo que es importante que tomemos nota. A espera de novas incorporacións, os partidos á esquerda da esquerda aseguran que presentan un proxecto político moito máis sólido que o presentado en 2023. Reality show, así cualificou o secretario xeral do PP a nova coalición das forzas da esquerda. Miguel Tellado asegura que está nun río a deriva e só lles preocupa sobrevivir. Estamos ante un auténtico supervivientes, que tiene un protagonista especial, que además está encantado de serlo, que se llama Rufián. Deberían replantearse cambiar el nombre, ya lo van a hacer, ya no se va a llamar Sumar, pero yo les ofrezco uno, bien podrían llamarse Flotar. Están atados al tronco en un río que les lleva a la deriva. E a secretaria de Organización do PSOE acusa ao Partido Popular de ser profesionais do mancha que algo queda. Rebeca Torró asegura que todo lles vale no seu intento de desgastar o goberno de Sánchez. El Partido Popular no juega limpio, lo sabéis. Si no puede mover la portería, pues directamente no se atreve ni a salir al campo, porque siempre juegan sucio y haciendo trampas. Son profesionales del mancha que algo queda. Todo les vale en su intento por desgastar al gobierno y al presidente del gobierno. Oriol Junqueras asegurou hoxe que non se dan as condicións para negociar co PSC os orzamentos en Cataluña. Segundo o líder de RC, o PSOE segue sen dar garantías de cumprir os compromisos co IRPF, a súa recadación e xestión. És el PSC qui ha de posar sobre la taula tota la seva capacitat, tota la seva influència perquè el govern espanyol compleixi els compromisos. I, malauradament, això encara no ha passat i no tenim cap garantia de que acabi passant. No exterior, a decisión do Tribunal Supremo de considerar ilegais os aranceis de Trump non gustou nada ao presidente norteamericano. Unha sentenza que non frea o desexo de Trump de seguir gravando as importacións estranxeiras. Trump encontrou rápido a fórmula, unha lei de comercio do ano 1974 que permitiría manter un arancel con alcance mundial do 15%. Quere que entre en vigor canto antes, o 24 martes deste mes. Venezuela anuncia a posta en liberdade de 379 presos políticos. Serán os primeiros en sair de prisión tras a aprobación o xoves pasado da lei de amnistía. A Fiscalía presentou as peticións ante os tribunais competentes para que se concedan as liberacións. Segundo a ONG Foro Penal, que lidera a defensa dos presos, máis de 600 persoas encarceradas por motivos políticos seguen detidas no país. En a India, 88 países asinan o maior acordo global sobre inteligencia artificial. O pacto ratificado por Estados Unidos, China e a Unión Europea fixa un marco ético global para o desenvolvemento da IA.
As directrices serán voluntarias e non vinculantes. O acordo prioriza o impulso da inteligencia artificial en sanidade e agricultura. O cumio que rematou hoxe mobilizou investimentos por 300.000 millóns de dólares. Tras a detención do expríncipe Andrés de Inglaterra, o goberno laborista estuda sacar adiante unha lei que permita eliminar o irmán do rei Carlos III da liña sucesoria. Andrés Mountbatten Windsor foi liberado o xoves baixo sospeita de presuntas filtracións de información sensible ao pedófilo Jeffrey Epstein. O expríncipe Andrés ocupa o 8º lugar na liña de sucesión ao trono. Eliminalo da liña sucesoria sería o seguinte paso despois e que o rei lle retirara todos os seus títulos e privilexios en outubro. O consumo de pratos precociñados o ano pasado foi de 18 kilos por persoa, o mesmo que de peixe. Este tipo de preparados están á alza. De feito, 1 de cada 5 alimentos comprados no supermercado non precisan pasar pola pota. Cada vez temos menos tempo para cociñar, o que se traduce nun incremento nas vendas de comida preparada. O ano pasado, cada español consumiu 18 kilos destes pratos listos para comer, a mesma cantidade co peixe que se consume de media por ano. Notase, sobre todo desde o tempo da pandemia, que aumentou bastante a venta. Sobre todo últimamente, a xente, notase con máis interés, moitas ven preguntar, infórmanse sobre todo para comidas diarias, para eventos, para un pouco para todo. Solo comprarlos cando estou sola os fines de semana porque así non teño que pensar que facer de comer. Pois sí, algunha vez sí, porque temos unha vida cos nenos bastante ocupada e sempre saen para sair do apuro. Non hai un perfil concreto dos que optan por esta opción. De feito, comprobouse que durante o ano pasado un 99% dos fogares consumiron nalgún momento estes pratos listos para comer. Entre as opcións con máis demanda están a pizza, a pasta ou o arroz. Moito peixe, ensaladillas, que agora nesta época parece que se vende máis cousa de culler, de quente, pero non, en realidad tómanse máis comidas frías. Con todo, os galegos somos dos españois que menos recorremos a comida preparada. Non, a verdade é que non. Non prefiero, aínda que sexa perder un pouco máis de tempo, facelo eu, sabes? Si podemos, compramos todo fresco. Non, normalmente cociño eu, claro. Este incremento nas vendas fai que cada vez atopemos no supermercado unha oferta máis variada de comida preparada e tamén hai cada vez máis tendas en que mercar un menú completo é máis barato que nun restaurante. Bebidas enerxéticas como alcohol e vapeadores como tabaco. A partir do 7 de marzo, Galicia iguala este tipo de produtos. Nun vídeo a través das súas redes sociais, Alfonso Rueda lembra que imos ser a primeira comunidade en prohibir a venda de bebidas enerxéticas a menores co obxectivo de previr condutas aditivas. O presidente da Xunta destaca que Galicia sitúase así a vanguarda en saúde pública. Beberías 3 cafés de golpe? Pois esa é justamente a cantidad de cafeína que teñen a maioría das bebidas enerxéticas. A partir de marzo, as bebidas enerxéticas equipáranse ao alcohol e os vapeadores ao tabaco e queda prohibida a súa venda a menores. Galicia convértese así na primeira comunidade en regular esta materia en España. Case a metade da poboación ten problemas para dormir e, concretamente, o 14% padece insomnio crónico. Falamos de persoas que teñen dificultades para conciliar o sono polo menos 3 noites a semana durante 3 meses ou máis. Uns datos que preocupan os expertos porque non descansar suficiente multiplica o risco, por exemplo, de padecer de ansiedade ou problemas de corazón. As recomendacións son claras, polo menos 7 horas de descanso, pantallas o máis lonxe posible ou buscar outras opcións como a luz vermella. Ir á cama relaxado coa mente despexada e polo menos 2 horas despois de cear son hábitos moi doados que axudan a conciliar o sono. Ademais dun tempo a esta parte, demostrouse que a luz vermella tamén favorece un sono reparador. A luz roxa mantén máis o nivel de melatonina no corpo que a luz azul. Pero isto non é unha cousa matemática, o sea, non ten que lanzarse todo o mundo a ter luces roxas ao seu lado. Para dormir de verdad, o mellor é non ter estímulos, nin sonoros, nin lumínicos, nin de ningún tipo. O idóneo é ambientar o dormitorio con luz de tons vermellos antes de pechar os ollos, mesmo no caso das pantallas. Se temos un ordenador, estamos traballando ou facendo calquera cousa, se tende a luz hacia o roxo mellor que hacia o azul, pero, sobre todo, o máis importante, que as actividades que estemos facendo sean tranquilas.
Durmir moitas horas non significa durmir ben. Un 10% da poboación ten apneas do sono, que se non se corrixen derivan en patoloxías moi graves. Eses pacientes dormen moitas horas, pero é un sono de tan pésima calidad que se levantan máis cansados do que se acostan. Incrementar o risco, por exemplo, de enfermedades cardiovasculares, tanto infarto como ictus. Podemos soñar ou non en vermello. O certo é que é tan saudable estar ben experto como dormir de verdade. Despois de 40 anos de traballo, toca xubilarse, e iso é todo un acontecemento. Máis dun cento de xubilados da área sanitaria de Ourense recibiron hoxe a súa homenaxe nun día que merece ser celebrado, como non, e recordado botando a vista atrás. O público do Teatro Principal de Ourense é hoxe o protagonista da función. Mirad para mí. Muchas gracias. Un acto que premia os anos de servizo en profesións que se caracterizan pola súa entrega e vocación. Vou che dicir a verdade, para min a empresa é como se fose, sobre todo o meu centro de saúde, como fose a segunda casa miña, non? Eu quería moito, pero moito. Os compañeiros e os pacientes, di Juan, é o que máis vai botar de menos. 42 anos sin cambiar de cupo cos mesmos pacientes é forte. É un sentimento común entre os que traballaron na atención primaria. Acabamos conociendo a los pacientes por su nombre, acabamos conociendo, por supuesto, sus problemas médicos, sus problemas personales, familiares, económicos, sociales, y desde luego la relación que se establece es una relación muy próxima y muy cercana. Un acto emotivo e tamén evocador no que afloraron os recordos daqueles primeiros anos, cando os medios eran moito máis limitados. A revolución, yo creo que a tecnolóxica, a capacidade de diagnóstico, de pedir probas. Cando nosotros empezamos apenas tiñamos máis que as mans o fonendo. E hoxe, pois, podes pedir TAC, podes pedir resonancias magnéticas, analíticas que entonces eran impensables. Música e aplausos para un colectivo que non sempre obtén o recoñecemento que merece. Tras 11 borrascas no que vai de ano, co dobre de chuvias previstas só no mes de xaneiro e cos encoros gardando auga, por fin deixouse ver. E con el, centos de persoas botáronse ás rúas, ás terrazas e os paseos para gozar mentres dure dunha boa dose de sol. Se mal tempo boa cara, ao bo tempo é certo que lle corresponde o paseo ás terrazas. Centos de galegos botáronse ás rúas en tropel durante a xornada para desfrutar da calor, da luz e da tranquilidade dunha fin de semana solleira. Ai, que maravilla, carai! Unha felicidade! It feels really good. Boa, hoy tengo que aprovechar. Tengo que salir de casa, lo de casa ya lo haré outro día, en outro momento. Dende que irrumpiu o inverno, co anticiclón das Azores desplazado cara ao sur, as borrascas non deixaron de facer diana en Galicia, de xeito case consecutivo ata en 11 ocasións. Tanto vento e precipitación preto de 2 meses seguidos deixou moitas gañas de desquite, baño incluído. Agradece el solito para levantar un poco el ánimo. Llueve 2 días y yo ya lo noto, entonces imagínate 58 días. Yo estaba a punto de tirarme al mar, ya también con los surfistas, no sé. As temperaturas tamén están cumprindo con rexistros superiores aos 20 graus en puntos de Ourense e Lugo, que iso sí, refrescarán significativamente cara á noite. Ata a luminosidade do ambiente resulta sorprendente, pero é que dende xaneiro o horario diurno aumentou case 2 horas. Tempo, xa que viñera sol. Hai que sair da casa porque despois de non sei cantos meses, días, chovendo como choveu, por un raio de sol que hai que salir a coller vitamina D. Meteo Galicia garante bo tempo ata luns como mínimo, e que mellor que unha Galicia verde que te quero verde, pero con algo de sol de cando en vez. E que ganas tiñamos. Pois con este día solleiro, que ben o podemos aproveitar tamén para visitar as nosas cidades e coñecer o patrimonio, iso sí, da man dun guía de turismo. Sí, este sábado celebrouse o seu Día Mundial, unha xornada que recoñece a súa profesionalidade e que permitiu participar en visitas guiadas gratuitas. Na Praza das Praterías comezaba a primeira visita guiada gratuita que se celebrou este sábado en Santiago. Silvia conduciu un grupo de visitantes os que lles explicou a contorna da catedral, contextualizou a historia, falou das lendas e tradicións e amosou recunchos dos que non nos decataríamos se non fose por ela. Nos misturamos historia con un pouquiño de lendas, curiosidades da cidade, curiosidades
que sempre fan un pouquiño máis ameno o que a visita e ao final é o que lles deixa moi bo sabor de boca a eles. Nunca sabemos todo o que temos que saber da cidade onde vivimos e miña motivación especial, que estou facendo un curso de turismo, entonces, pois, para empezar a conocer a Zona Bella, porque a Zona Bella é a gran desconocida. O seu paraugas amarelo da Asociación Profesional de Guías de Turismo de Galicia é unha garantía de que o seu é un traballo cualificado. Ainda que eso, fales de lendas, curiosidades, etc., o que intentamos é que haxa unha rigurosidade, non contar cousas porque sí, senón que todo teña unha base, todo o leve o que che estou contando aquí agora, che leva o que imos a ver despois, todo está relacionado ao fin e ao cabo. Estudié historia y estoy estudiando la historia del arte, entonces me está pareciendo muy interesante. Porque soy de Vigo, pero he venido aquí a Santiago porque, claro, Santiago tiene tantos monumentos, tanta historia, sobre todo la catedral. Os guías de turismo reivindican o seu papel como embaixadores do territorio e as visitas como unha experiencia que enriquece a percepción da nosa cultura. E continúan as quedadas dos Terian en Galicia, esas persoas que se identifican emocional ou simbólicamente cun animal como parte da súa identidade. Moitos van a 4 patas facendo o sonido propio de cada especie. Hoxe reuníronse en Santiago e Ourense, pero o que máis se viu foron curiosos que se achegaban a ver que pasaba. Pois en Portonovo, xente as galla e aquí, por exemplo, cans nin de broma. Na localidade celebran a 11ª edición da Festa do Jato, unha comida entre amigos que rematou nun evento multitudinario coa xente disfrazada pois de jato, como se lles coñece os habitantes da vila. Ademais, onte foi o día deste felino e estamos no Entroido. Conclusión, o caso é facer festa e pasalo ben. E en Celanova, resístese a marchar. Antía. O Entroido, falamos do Entroido, desfile, charanga, música e, sobre todo, sempre acompañado do Entroido, moita diversión e humor. Sí, esta fin de semana de piñata é o broche final perfecto para despedir o Entroido. É unha das celebracións máis esperadas do ano e, por suposto, volveu encher as rúas. Demetrio Morenza. Sí, moitísima xente que encheu as rúas hoxe de Celanova, moita xente disfrazada para disfrutar deste último día de Entroido, porque a verdade é que hai ganas de prolongar a celebración do Entroido en toda a provincia de Ourense, e hoxe ainda se celebraba este desfile de piñata aquí en Celanova, ainda moita xente nesta praza que está agardando ás 10 da noite cando empezará a actuar a Orquestra Cubo. Había moitas ganas de celebrar un Entroido, de celebrar calquer cousa con tal de celebrar o sol, a chegada do sol e o fin da chuvia, por lo menos para unha xornada como a de hoxe, que, como dicíamos, prolongas aínda ao longo de toda a madrugada. O mellor carnaval do mundo, Celanova! La noche de locas, unha noche loca. Non somos de Barbadás, estuvimos no de Barbadás, vale, que é o noso pobo, e agora estamos en Celanova. En Pontevedra, desta hora, están de loito. Corre o teso! Miguelita, el beso, se te mandou! Quedara comigo! Luchano! Ai, que pena, la pena tan grande! Ai! As niñas andan... Pois nós tamén nos temos que por tristes. É normal tanta tristeza, porque dinlle a Deus a Don Carnal, rematoulles o Entroido. Sí, co enterro da personaxe icónica do carnaval na cidade, o Loro Rabachol. Moitos choros por aí, Iria Soengas. Pois sí, moitos, e non é para menos porque finou o ilustrísimo Rabachol, o loro máis irreverente e aínda así o máis querido de toda Pontevedra. Falecía onte dunha enchenta de biscoitos mollados en viño, un deceso que conmocionou a toda a veciñanza da cidade que xa o están a ver, botouse á rúa para darlle un último adeus. O ben querido paxaro marchou pro outro mundo vestido de inuit para denunciar as continuas agresións do presidente Trump a Groenlandia. Xusto en canto rematen os actos fúnebres vai a comezar un desfile de comparsas que pon o ramo o Entroido aquí na cidade de Pontevedra. Resoa o Entroido tamén nas rúas de Mondoñedo que hoxe se enchen coa cor, o ritmo e a música desta festa no sábado de Piñata. Un dos pratos fortes é o desfile de disfraces, xo están vendo, tanto individuais como comparsas, que comparten o gusto por un evento no que se reparten 5.000 euros en premios. Unha cita na que a troula está asegurada e na que participan tanto maiores como acaticos.
O desfile en Mondoñedo celebramos o sábado posterior ao carnaval, así conseguimos que veñan disfraces de toda a contorna, non? Estamos falando de casi máis de 1000 disfrazados que veñen de todo o norte da provincia, do occidente Astur e incluso da provincia da Coruña. O carnaval para todos nós é vida, o sea, é un placer, é un gusto, porque estamos todos xuntos, facemos manualidades, facemos ensaios, facemos de todo. Nosotros levamos este ano como 13 traxes distintos, desde nenos pequeniños, iban murciélagos, iban bruxas, iban o ben e o mal. Temos un batiburrillo, somos desde chavales jóvenes como nosotros, a persoas máis maiores, a nenos pequenos. Gustanos poder incluir a todo o mundo no grupo. Vamos disfrazados de David el Lomo, sempre solemos ir así todos os anos un pouco unha recreación de algo, de algún cuento clásico. Hoxe é o Día Internacional da Lingua Materna, unha data instaurada pola UNESCO que se celebra dende hai 25 anos para promover a diversidade cultural. En Galicia oriéntase a transmisión da lingua galega, fermosa pola súa riqueza, pero que segue perdendo falantes. Que é un arcondistes de queixos. O plural en ese dos caixós de Toén. Ver os demais foliois. O is dos foliois de Manzaneda. É normal que non leva habido... O rotacirmo dun menormal en Boborás. Bueno, é o segundo día que vamos ao bar este ano. Fomos o día 7 de enero. E as geadas da Jiño ou Malpica. Aquí cada rede paga por día, pero non está gratis aquí ninguén, Son entrevistas que fixemos na TVG nos últimos días por motivos distintos ao longo da nosa xeografía. Sen pretendelo, estaban celebrando a lingua materna, cos seus rasgos dialectais que lle dan o carácter particular a cada zona. Hoxe traivos palabras que se din no galego da Mariña, que é, pois, a miña terra, meu fogar, por si alguén non o sabía. Número 1, pito. Sí. Isto non son obscenidades, sabes que nunca se me ocorrería. Así como chamamos ao polo na Mariña. Que comes? Polo con patacas? No, pito con patacas. Unha riqueza lingüística que alimenta tamén as redes sociais prolíficas en orgullo galego. A miña lingua nai, a primeira lingua que aprendín, a primeira lingua na que falei, a miña lingua na que penso, na que soño, a lingua na que me sai escribir de primeiras, porque non me sai escribir en castelán. Ai, quen me dera de te veré. A lingua que emociona porque ven coa música dentro.